A Deputación de Pontevedra quere que a provincia estea preparada para converterse nun destino seguro. Hoxe presentouse o avance do plan de reactivación de turismo Rías Baixas. Garantía sanitaria, flexibilización e confianza son os elementos clave para que o turista elixa este destino. Cumprindo con eses requisitos de garantía sanitaria, flexibilidade e confianza, o que vai permitir que os turistas se decanten por un lugar determinado, por un establecemento, por varios establecementos e por recursos que garantan seguridade e confianza. A presidenta entende que a provincia non pode perder o tren turístico da nova normalidade, tendo en conta que os expertos vaticinan que Galicia será unha das comunidades máis atractivas para que os españois fagan turismo. Para iso, di Carmela Silva, cómpre poñer en valor experiencias locais e sostibles. Temos que ter a capacidade de ofertar actividades ligadas a esas experiencias sociais, locais e sostibles, que é o que demanda a xente. Os turistas que buscarán? Pois buscarán actividades onde non hayan aglomeracións. Eso vai a ser valor engadido. Polo tanto, sexamos intelixentes, que ninguén crea que por ofertar moito espacio imos estar mellor posicionados. Non, non. Os turistas van a valorar que non haxa aglomeracións. Sexamos intelixentes, propoñamos este tipo de accións. Silva explica que este plan naceu dun proceso participativo entre o sector público e o privado. Foi realizado mediante unha metodoloxía participativa. En primeiro lugar, analizáronse todos os informes publicados polas principais entidades e consultorías de referencia no sector do turismo, os que publicou a Organización Mundial do Turismo, Exceltur, o Clúster de Turismo de Galicia, Secretaría de Estado de Turismo de España, exactamente igual que os informes elaborados pola Xunta de Galicia. Ademais do avance deste plan de reactivación da economía, esta mañá a Deputación tamén presentou a súa segunda campaña de promoción do comercio local. Mantén o lema da primeira, Pontevedra provincia na túa cesta, pero engade o eslogan Elixe comercio local, adaptándose a todas as comarcas da provincia.